Nesta pandemia temos dúas datas importantes. Unha delas é aquel 14 de marzo de 2020, sábado, decretábase o estado de alarma, metíannos a todos en casa para intentar conter a pandemia, e creo que outra desas datas importantísimas para todos nós é a de hoxe, 22 de febreiro de 2021. Comeza a vacinación para o público en xeral, fundamentalmente para os maiores de 80 anos. Aquí en Verín comezou alrededor das 9 da mañá para todos aqueles, como no resto de Galicia, que teñen por apelido aqueles que comezan coa letra H. Moitas das persoas citadas neste luns 22 de febreiro no Centro de Saúde de Verín erraron ao tratar de entrar nel, pois a porta do punto de vacinación non era habitual de entrada do edificio. Malia iso, as citas e o proceso de vacinación seguiu o seu curso e algún saía cunha mensaxe moi positiva. Que tal lle foi a vacuna? Moi ben. Sí, non lle doeu ni non nada, me doeu non? nada, de momento nada. Eu son un fulano algo sufrido. Sí, Sí, contento por sí, vacunarse. porque non, millor, cuanto antes millor. E anima a xente a vacinarse, sí. Sí, home, sí, porque como non, se este é bo para todos. Dos 20 puntos de vacinación repartidos por toda a provincia de Ourense, o do Centro de Saúde de Verín é o que máis persoas cita, cun total de 3.150, seguido polo Centro de Saúde do Carballiño, con 2.968, e o Centro de Saúde de Valle Inclán, da cidade de Ourense, con 2.881. Así comeza un proceso de vacinación ilusionante que agardamos que nos traia moitas alegrías.